Os mozos da Comisión do Pan e o Chourizo de Caleiro en Vilanova teñen todo preparado para este sábado. Un ano máis organizan a festa de San Isidro Labrego. Unión e Fuerza e Marbella poñenlle o ritmo nunha xornada na que a música e o baile tradicional tamén estarán presentes, con Xironsa, Bou de Bou e o grupo de danza do Castro. Pero un ano máis, un dos grandes reclamos son os carros e tractores. Na honra do San Isidro, a Comisión volve a organizar un desfile con multitude de premios no que o ano pasado sumaron 20 participantes. Xa ao salir da misa facemos o desfile de tractores que, bueno, o ano pasado tuvemos unha afluencia bastante boa, pero tamén cadraba en festivo. Este ano, pois, non sabemos, pero esperemos que o tempo acompañe, que a xente se anime e teñamos unha afluencia bastante grande. Tamén lle dá unha especial importancia ao desfile de tractores infantil para que a tradición perdure no tempo. Cada ano, pois, ten máis afluencia, máis éxito e é bastante bonita. Creemos que é bueno, algo que ven aí detrás que está apostando forte. Son un desfile de tractores de xoguete dos máis cativos, donde tamén levan o seu premio. Haberá tamén espazo para outras actividades para a rapazada e, por suposto, gastronomía, con chourizos e pan de millo e varios postos. A festa conta co apoio do Concello e da Deputación de Pontevedra. Todo que é orquestas, todo que é cultura está concentrado en Caleiro, o sea, vamos a celebrar a festividade de San Isidro, que a parroquia de Caleiro, Corón e Caleiro, San Miguel, pois son extremadamente, vivimos unha parte importante da agricultura e, bueno, como non honrar aos nosos veciños. Invitar a todo el mundo, tanto la degustación del sábado en el campo da Festa de Caleiro, como la visita, que es todo gratuito, como la visita aquí el domingo en Os Muiños de Currás, que ya es un sitio que cada vez tiene más cosas y está mejor. Porque esa é outra das citas desta fin de semana. Neste caso, o domingo vaise celebrar a quinta xuntanza de San Isidro nos Muiños de Currás, organizada polo Concello. Na festa habrá de balde mexinóns, chourizos, viño, faremos a queimada como ano pasado, que foi un éxito. Habrá empanada tamén virá o párroco a facer a bendición dos produtos da terra do mar. Na parte musical participarán os Cruceiros de Tremoedo e o Dúo H.